Benvidas festivaleiras e festivaleiros. Diz que enterros en choros e romarías en gaitas non teñen gracia. Para festeiros nos, os galegos e galegas. O mes de maio, mes de celebración das nosas letras e mes de afloramento dos primeiros festivais da terra. Nos non nos sacamos o saio, pero sí que preparamos a nosa mochila e abrimos a furgoneta para comezar a ruta festivaleira. Este ano a nosa ruta arrancará no Freixo Rock. Achegaranos ata a festa 13-14 de Salceda de Caselas e sacaremos da mochila as nosas mellores galas para pisar a alfombra vermella do Festival de Cans. A nosa primeira parada facémola na parroquia viguesa do Freixo, onde se fai un festival que xa ten rodaxe, o Freixo Rock. Bueno, pues para comenzar o verán empezamos polo Freixo Rock, aquí nas aforas de Vigo. Estamos cun membro da organización para que nos conte como foi o inicio deste festival. Pois este festival comezou fai pois no ano 94, cando un asente do Freixo se facían chamar a Peña Freixo. Sí. Que se xuntaban para ir ás festas, para ir a concertos. Era un grupo de xente ir de festa, borrachuzos. Dixeron, home, por que non facemos un festi, traemos os grupos que nos gustan e tal. E decidiron montar un grupo daquela, montaron daquela os hostias de pariu e montaron un festival. Empezaron no 93, fixeran algo que chamaran a borracheira xeral no baile bello en Valladares. Logo no 94 xa fixera un que ao final foi abaixo porque non sei que pasou co local onde se iba a facer. E por fin no 95 se fixo no Monte dos Pozos, tocar a Reincidente ese ano, Escacha, Porretas, Os Podridos, que van a estar hoxe aquí. Sí, que levan anos. Levan anos. E a partir de aí, pois, pues, hubo moitos anos, 97, 90, logo un ano, no 98, con Chovera, ese... Pois foi casi todo tacho, estuvo a punto de non facerse máis. Por sorte, meteuse daquela no ano ETA, todo a correr e tal. E, bueno, pois, estuvo parado desde o 99 ata 2001 no se fixo. E 2001 estuvemos parados hasta 2006. Hai que coller forzas, non? Relevar aí. Xente, exacto, relevar. Hai xente que xa non está, outros foron entrando. Eu daquela era moi novo daqueles anos, estaban meus tíos, os pais de algún, agora pois renovouse, outra xeración. E levamos, nos os que estamos aquí xa levamos desde o 2006 casi todos, e van entrando máis. Dezaniños xa son. Sí. É bueno, é un festival que facedes anualmente, bianual ou como é a cousa? Porque non o sabemos moi ben. Pois agora mesmo estámolo facendo bianualmente, porque como somos non moita xente e é un festival autoxestionado, temos que traballar bastante para poder pagar todo. Entón, durante o ano facemos a baixada, carro de bola sempre, facemos bingos para a xente daqui do barrio, pois tamén montamos posto na Reconquista de Vigo, na Brincadeira de Bouzas, e cando xuntamos, pois dicimos este ano Freixo Rock. Entonces, a raíz de todo o ano va desxuntando con actividades na asociación para poder chegar a isto. Porque o público non resposta ou debería respostar máis ou que opinades? Non, o público soe respostar bastante ben, no, diso non hai que iso, sempre hai afluencia xente, a xente ven e consume na barra, compra rifas, diso non hai que iso. O problema é que son moitos cartos que hai que xuntar. Bueno, facedes actividades para todos os públicos, que chegamos aquí había zumba. Porque hai un veciño que está metido nunha cousa de zumba, pilates, as cousas, e nos propuso de por que non facíamos pola tarde unha clase de zumba aquí. Fixémola, tivo bastante éxito, verdade. No, pois está moi ben a idea de que aparte a vecindade non participe tamén no festival. Que esperades este ano? Co día que fai, que non acompaña moito. Bueno, pues esperamos bastante afluencia. Eu penso que si, por xente que coñezo e, bueno, que vexo por aí do festival, noutros festivais, espero que veña bastante xente. E o feito de ter unha carpa, pois, tamén axuda. Tamén para rematar, mirei no cartel que tirades moitos de grupos daqui, da Galiza. Sí, nos sempre nos gusta tirar de grupos daqui, porque ou coñecemos algún, ou tamén nos gusta a música en galego. Non? Sempre nos gusta tamén tirar algún grupo de fora, pero partindo da base de grupos de aquí. Bueno,
Bueno, pois se queres contarnos algo máis, se non xa non te molesto máis. Vale. Pero en vez de decir que propia melodía, decimos así: como voan os morcegos, como voan os morcegos. Vos estabas veñendo a ilusión de sangue fresco, brazos de desafiado, como Drácula que os home, dúas rabañas dos cabalos. Drácula foi un mal bicho, e o trabalho é bicho malo. Mirade unha cousa, non? Meter de mano así, vale? E moita xente que a mente, vos tamén podedes, vale? Vamos a ver. Toca cada niño que ibe con papá, toca cada niño que ibe con papá. Resisten. Seguimos no Freixo Rock, agora topámonos con algúns membros de Keltoi. Vamos a preguntarlle, xa levan 20 anos. Vade reeditar, polo que teño entendido, aquel primeiro disco, non, maqueta, que se chamaba Casco Vello, non? Sí, bueno, disco, maqueta, pero xa está, eso está reeditado, xa. Ah, xa está reeditado. Sacouse en unha edición en vinilo. Claro, o ano pasado. Sí, de feito xa non quedan copias, creo que está esgotado. A xente que quedou sen esa non ten nada que facer. Internet. Bueno, tedes previsto tamén quitar un novo disco, non? Sí, en principio estamos traballando no novo disco,
agardamos que non se líe moito a cousa, os traballos de produción son complicados, pero sobre 2 meses ou así contamos que este na rúa, 2-3 meses. Bueno, entón xa está aí casi rematado, quentiño xa. Faltan eso, cousas de edición, a grabación está feita. Nada, máis que nada eso, traballos de deseño, fábrica, pouco máis. Os últimos retoques, digamos. Tedes previsto tamén facer unha xira para presentalo? Xira como tal, non por eso, por temas de familia, traballos, eso, non somos profesionais disto, pero o que iremos pouco a pouco devagar. Bueno, que digades que non sodes profesionales despois de 20... No, unha cousa é, claro, aguantar co joven moitos anos, bueno, tentaremos polo menos eso, ir a Compos, ir a Ourense, por suposto presentalo en Vigo en setembro. Eso, sempre devagar, partindo de que eso, de que un hobby máis que nada para nós. En todos estes anos a banda cambiou moitísimo de componentes debido a temas familiares, de tocar noutras bandas e todo eso, pero dende igual aquel primeiro concerto cos Diplos ata agora, en que cambiou máis que nada aquel todo? Nas canas, basicamente, no espírito, nas ideas políticas, no, na nosa, nos intento de humildade tamén diante dun escenario, na búsqueda da honestidade, aí creo que seguimos igual que antes. Detrás de min temos a David, que un dos novos guitarras, Miquele, que despois de 5 anos está de volta con nós, un guitarra original noso, e nada, eso, con máis canas, pero con braques, pero máis novos que nunca. Bueno, xa que estás por aquí, que eres o novo, que tal te tratan estes? Bueno, non podo falar porque queda grabado, despois votanme, pero nada, moi ben, estou moi a gusto e nada. Un máis xa incluído, un máis na familia. Bueno, pois nada, quedades cuns temiñas de Queltoi para disfrutar do novo disco. E dende Vigo ata Salceda de Caselas. Ano tras ano, a xente da Asociación Cultural 1314 montan festa.
aínda con choiva non nos quisemos perder a sesión vermú. Chamos o domingo e hoxe non hai quen nos saque. Festa, festa. Da saída pues, escuchando unha poesía en Salvaterra. Hoxe non hai quen nos saque. Festa, festa. Que cantamos a cultura, que non vamos a Ortigueira. Que caldas moita festa. Moita festa. Perderse na Illa de Ons ou nun festival calquera. E ali están os de Salceda. Moita festa. E morrer de festa. A nosa ruta festivaleira. Ahora estamos con Berto, na 13-14 de Salceda. Contanos como surdiu facer este festival aquí. Bueno, foi unha noite así que saliu mal, desde entón decidimos facer un festival. Bueno, entón tan mal non saliu. Bueno, realmente no, saliu bastante ben. De feito, levamos 9 anos salindo mal. 9 anos salindo mal. Como facedes para escoller os grupos que... Iso vai por sorteo. Por sorteo non hai asamblea nin nada aquí. Sí, nos como da Quiniela, que ten un 3 e unha X, o mismo. Como facedes para conseguir levar a cabo isto todos os anos? Porque pues, é moito traballo para un solo día. Iso deberías preguntarlle a Fran ou a Víctor, a mí non. Bueno, xa nos trouxeron aquí a Fran, que o que queríamos saber é como facedes para conseguir facer este festival. Hai asociacións que ao longo de todo o ano fan cousiñas e non es inviable. Vos como facedes? Sí, faz un montón de historias a Festa Hortera, pero bueno, procuramos que se financie coa propia festa. Ese é o objetivo. Claro, por iso temos que animar a todo mundo a que consuma no bar, que é a principal fonte de financiación. Sí, bueno, aparte non creo que haya problema con iso, porque os precios son bastante populares. Sí, sí, sí. E despois con esas camisetas tan chulas, que novedade. Preguntaballe antes a Berto, que me dicía que os grupos escolledeos por sorteo. Sí, pero bueno, por sorteo non, pero bueno. Pa comisión, normalmente era por asamblearismo, pero ahora é por sorteo. Vale, Fran, e contanos, por que é tan importante seguir facendo estos festivais na Galiza? Home, son pues, unha fonte alternativa de cultura fora das institucións e, bueno, pues, que a xente lle gusta e disfrutamos e fomentamos a cultura tanto galega como o entorno e é importante que iso siga. Eu supoño tamén igual nas aldeas así máis pequenas, no? Que se a xente non tira pa diante, non tal, tedes algunha oferta sin ter que ir igual ao centro de Vigo ou... Non hai moita alternativa, verdade. É moi limitada a oferta cultural no rural, entón, pois é interesante que isto siga para diante. Agora creouse unha rede de festivais a nivel de toda Galiza e, bueno, é importante que isto estire para diante. Funciona isto da FEGAFE? Eso de elexir todo o conxunto, botar vos unha man, vedes que aporta, axuda a facer isto? Sí, sí, sin duda. A verdade é que, bueno, pois é moi interesante o que sea cooperativismo ou asociacionismo, pois é moi importante. Pois moitas graciñas por atendernos, que non querían vir, deixamos vos seguir currando. Graciñas. Te manchei, digo unha cousa. Ah, querías decir algo, verdad, coño. Viñeron de Binglades. Non todo surte na Galiza. Binglades tamén é un país.
Bueno, atopámonos aquí con Richie e San, dos membros dos Tres Trebóns, que nos conten como naceu esta banda, xa fai anos. Bueno, pois naceu de múltiples extincións, extincións de grupos. Nos Tres Trebóns comezaron a mil, Xurxo Souto, bueno, Fran Amil, a batería, Xurxo Souto, vocalista e acordeonista, Antón Gómez, que é baixista. Antón e Amil veñan de Papaqueixos, e Xurxo de dos Diplomáticos de Monte Alto. E logo, bueno, comezaron con Bombardino, Lourenzo aquí moi preto de aquí do Rosal. Bueno, logo foi unindo xente, chegou Xan, chegaron os Homes en Medo, que estiveron xa aquí soprando como benditos. Eu creo que fun o último, non? O derradeiro. Sí. Bueno, aquí o compañeiro Marcos fomos a buscar a un desguace, como todas as pezas dos Tres Trebóns, e os Tres Trebóns naceron como as comunidades de montes de por aquí, que é unha maravilla estar aquí no sur, que temos moito que aprender desas comunidades de montes, e os Tres Trebóns é ese espírito, non é propiedade de ninguén, unhas veces hai uns componentes, outras veces outros, pero o espírito é compartillar, tirar para adiante co que temos, facer a mellor música, a mellor festa, co que temos, cada un aportando as súas experiencias pasadas. Aquí Richie di, bueno, sí, que Xurxo veu dos Diplomáticos, non sei que... Aquí Marcos, que veu dos Papaqueixos, veu da Banda Sementeira de Cambre, veu do Conservatorio de Jazz da Coruña, veu da Orquesta Os Satélites, veu de grupos de música flamenca. Deixache de, algo, de... sin tocar. Xa que, modestia aparte, aquí temos un enorme músico que, joder, que sempre é un placer e un privilexio tocar con ele, realmente. Home, festa facedes, agora hai pouca xente, pero antes estaba ben cheo, a pesar da que sesión vermú foi sesión merenda, casi. Sí. Hai que explicar por que foi sesión merenda. O técnico de son que viña de Sarria tuvo unha avería e o camión subiuse a outro camión para poder chegar a tempo e facer a festa. Un camión en riba de outro camión para poder facer este festival da 13-14, que é unha maravilla, de verdade, estamos moi contentos de estar aquí, a xente troleando e festexando a pesar de tocar as 4 da tarde un día de auga e... Hostia, mira o sul tropical, pois sempre, joder, para nós, de verdade, é unha sorte e un... Pois un placer sempre. É a primeira vez que estades neste festival? Eu sí, pero como xa che digo, a comunidade de montes dos Tres Trebóns. Creo que sí, que é a primeira vez que os Tres Trebóns están neste festival. E eu é a primeira vez, teño estado noutros por aquí cercanos que son igual de bons, que non vou facer aquí publicidade. Home, pode, sí. Quero dicir, hai que facerlle bueno, publicidade a todos os festis. Vos sabedes máis que a mí, dos festivais de por aquí. Pero, joder, que é unha... Hostia, de verdade, estes festivais que tedes por aquí... Preciosos, e creo que dura 2 días esta festa. Empezou onte polos bares. Joder, pois para nós empezar así, dar o toque de saída, pois, de verdade, é unha pasada, verdade, que... moi bonito. Ten un ambiente moi guai este festival, un ambiente, bueno, xa ves aquí os nenos aí xogando no medio da festa. É unha sesión vermú, non? Que acaparas máis público. Sí, varias xeracións, eu traño a primeira vez que veño. Encantado, con ganas de quedar aquí e de voltar ao ano que ven. Bueno, pois xa sabes, mete por aí fichas a ver si chama. Un día que me topei con Antón comentábame, non, é que eu agora xa son máis de sesión vermú, que de noite, vos que opinión tedes? No, bueno, sí, eu creo que agora xa estamos nese punto que empezamos a tocar de noite e acabou na sesión vermú. Bueno, non, mentira. Sí, é verdade que somos xa un pouco da sesión vermú, sempre antes nos chamaban para pechar os festivais. E agora chámanos xa para empezar. Pero para nós está moi ben, entendemos que xa somos xente veterana do campo da festa e que ten que vir a xente máis nova a tocar. No, tampouco, eso. A ver, si empezades, quentades a xente, deixades o público moitos, listo para seguinte. Moitos dos grandes temas que temos feito foron feitos desde o escenario, vendo saír o sol. Aí o compañeiro Cao de Mos, temos estado, no, creo que no Festival de Xestoso, cando caeu a Mir, que vimos pasar un cometa a esas horas da noite, non? Joder, esas noites longas xa non damos para iso, non con confianza. Querido público, temos que confesalo que xa estamos, xa temos unha idade e que estamos máis para a sesión vermús e para comenzar os festivais e outras compañeiros e outros compañeiros, eu creo que é o que lles toca xa pechar as festas. Se xa, o que xa, pero sempre dades o callo. Podes decir que non e que non estás de acordo, espero que o digas. No, eu a mí cada vez máis gustan máis esos vermús tamén. É a poder ser acostarse antes de que saia a luz do sol. No, joder, a verdade é que... Pois é unha sorte, despois de 20 e pico anos no campo da festa, poder seguir e que a xente siga vindo aos nosos concertos, sempre que tocamos as mismas, os mismos tocando as mismas, como diría Xurxo, claro. Somos os mismos tocando as mismas no sitio de sempre, joder, iso é un privilegio. Porque de facer repertorio novo non está nos vosos plans. Bueno, van xurdindo temas, ahora hoxe estreamos o himno de Salceda de Caselas,
que sabemos facer en todas as actuacións unha estrella, pero sí, vamos tomando algún tema que escoitamos por aí, bueno, sempre a xente que chega ao grupo pues, trae ideas novas e aporta cosas novas, claro que sí. Temos un par de temas novos aí previstos, vamos renovando algúns temas e de feito agora estamos mirando a ver de gravar un par de temas e bueno, para que quede para a posteridade, para que as nosas fillas e as nosas netas digan: pero avó, tú eras ese. E non, sí, estamos niso. A ver si por fin, despois de non sei cuántos miles de anos, décadas de grupo, damos gravado un par de temas, nos damos... Ah, porque nunca chega a gravar nunca, ningún. Non, nin ensaiamos, nin maquetas, nin gravar, nin nada, tocar e fora. Pero sí, vamos agora a intentar gravar un par de temiñas que nos gustaría gravar, porque son moi, moi simbólicos para nós, e estrenar un par de temas tamén... Novos, pero bueno, novos pero co gusto de sempre. Sin mudar a orixe. Festa e tirar para diante e bom. E a verdade é que hoxe, tamén teño que decir que hoxe estaba gran treboada dos tres trebóns, co compañeiro Richi, cos Homes en Medo. É que eu creo que nunca vira os tres trebóns cos Homes en Medo, por exemplo. Ah, pois mira, pois claro, é que son músicos, son compañeros moi moi solicitados e a verdade é que costa nos xuntarnos todas, pero... Pero bueno, sí, somos oito. Os tres trebóns son oito persoas, algunhas veces. Pero eu sempre digo que os tres trebóns son como equipo A. Si vostede ten un concerto e os encontra, tal vez poda contratálos. Quero dicir que moitas veces, claro, sabemos que é difícil buscar a tanta xente, que moitos están en moitos outros proxectos, e poder reunir a todas esas persoas, pois é un placer grandísimo. E hoxe, eu teño que decir, como componente do grupo, parte da comunidade de Montes dos Tres Trebóns, teño que dicilo que, unha vez máis, que tocar co gran mestre Marcos Casás, pois que, joder, que é unha cousa destas que pasan poucas veces e que ten que pasar máis, a pesar de que non é doado. Bueno, ti queres decirnos algo máis? Que aquí xa che botaron flores, abuela non tes, non? É difícil falar despois de Xan, é moi, moi complicado falar despois dele. Pois nada, esperemos que vos haia moitos concertos para coñecer esos temiñas novos. A ver, se vamos polo borrazo. Sí, bueno, a ver... Metédenos un enchufe aí, isto que non salga. Bueno, pois moitas gracias por concedernos a entrevista. Joder, moitas gracias. Meicén de Cheira, Pontevedra, a Petrena. Protestamos, non quedamos a boquiña. E velei chega ao Jaiteiro Xan, onde hai aire que cheira, entra polo seu fol e transforma-o en música. Imos impulsar o gaiteiro, imos ser treboada, imos transformar este campo da festa nun elemento de fecundidade absoluta. Animemos o Jaiteiro. Jaiteiro! Jaiteiro!
alcoholito.
os homes sen medo, sen medo, Richi. Tranquiliños e tranquiliñas, que a festa non remata aquí. Chimpins, cine e moita música é parte do que podemos atopar na parroquia porriñesa de Cans. A Asociación Cultural Arela fai no posible. Artistas, camiñando e cantando. Outro ano máis principiamos esta ruta de Can Sonoro grazas ao talento dos artistas, das tocadoras, dos tocadores de Can. Xa temos aquí a Álex e a Suso preparado, Felisa, pois acontece algún problema, disposta a fazer de camiño. Tamén queremos decir que o que estamos facendo con esta humildade e con esta amizade ten un aquel moi fondo. Sabedes que este é o ano Castelao. E Castelao, parábano Porriño, da man de Cabanillas, que foi secretario do xulgado, Antonio Palacios, o famoso arquitecto, tamén era do lugar, o seu irmán, na Rebotica, e ali xuntábanse, soñaban con este país e procuraban camiñalo todo. Esta ruta, ou parte desta ruta que ten o castelo, a da lonxe, o faro de Budiño, esta música que imos compartir, a das palabras, os dos sitios, a Droza, a Cabadiña, o barrio do Castillo, a Pedreira. Que máis nomes é por aquí, Felisa? O barrio da Sequeira. A Sequeira. O Sequeira do Medio. Bueno, pero temos que coñecer esos nomes. Claro, o Sequeira do Medio, o Sequeira do Abaixo, a Graña. E o que estamos facendo? Camiñando, persoa a persoa, coñecéndonos, compartindo e demostrando que cada un de nós temos un talento infinito. E para principiar a ruta, falando de talento infinito, temos a sorte de que Suso comparta co seu profesor, con Álex, un par de melodías. Que nos vas tocar, Suso? Vamos tocar Non Chasquero e O Viño Albariño. Chama isto? O Acupe de Cans, que non nos esqueza. A ver, outra parabiña. Un, dous, tres. Medre Can! Medre Can! Medre Can! Estamos na casa dos Catro Ventos, e mentes que Marisol vai buscar o acordeón, Javier vai nos contar este. Javier, que veu de Ponteareas a Cans por amor. Imaginar un día parecido hoxe, nos tempos daqueles de hai 30, 40 anos atrás, no que non había prácticamente coche ningún, no que non había prácticamente ningún ruido de máquinas,
que o teu pai collece aí, tiña, iso tiña que ser impresionante, escoitábase por todo o val, non? Por toda a volta. Tiña que ser algo... Debía de escoitar. Algo fermosísimo. Pois contanos algo dos Catro Ventos. Os Catro Ventos era... Pois meu pai sempre foi aficionado á música, empezou como empezarían tantos rapaces, con flautins destos feitos a man, de... De cana. De cana, seguramente. E daí, pois, arrancou. Sí, porque isto, a xente nova, en fin, non se comenta. Normalmente, os grandes mestres gaiteiros, e falo dos gaiteiros de Soutelo, falo do Ventosela, de Chumín de Célticos, principiaban facendo eles primeiro gaitas de cana. Antes de chegar a gaita grande, facían gaita de bixiga de porco, non sei se foi o caso do teu pai. Collen o... Ben, claro, de bixiga de porco. E logo, finalmente, ibas avanzando, e cando por fin eras quen de ter unha gaita de verdade, aquela unha gaita de xuxa era unha revolución. Impresionante. Había unha cinta, gracias a Cans, Cans Sonoro, había unha cinta que tiñas medio esquecida, recuperaste esa cinta, casete, sí. Dos Catro Ventos. Marisol, hai dos anos, dixo que porque tiveres unha pequena operación, que ias tocar, cumpliches o ano pasado, e este ano recuncas. Que vas tocar e que imos cantar? Bueno, pois, pa que cantedes todos, botamos o caneco, que a conocedes todos. No, veña. Non vas a saber, verdade? Non vas a saber? Sí, sí que sabe. Sí. Pois veña. Vamos alá. Pero que non tens estrofa, non? Que... Vai, vai, non, non tens que cantar al vos. Mira, se sí, sí, sabe, non? Ven, a fixo adiante. Vamos. Chegamos a Pedreira, estamos na casa de Chelo e Constante, e as nosas guías, Mela, Chelo, Constante, Felisa e máis Fernando, vamos contar todo o que se ve desde este outeiro. Que se ve? Explícanos. Mela, Felisa. De frente xa se mira ao castelo, aí detrás. Onde fai o churizado, A chambra a nosa espada está... Estamos no barrio da Pedreira, o barrio do Porto. Porque no fallado guardaban os discos do avó que chegaran de Cuba. Non é certo? Sí. Como era, como foi a aventura do teu avó pola parte de Cuba? Do teu ou do teu? Pero bueno, era da carreira, eu penso non era da carreira. De outra, de unha tía. Da casa de unha tía. Bueno, sí. Pero era meu abuelo. E chegou de Cuba con música. Sí, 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 facía música aí no torreiro. Tivemos a sorte de reproducir, había un gramófono, eses discos que levaban, digamos así, dormidos moitos anos. Non se escutaba moi ben, porque hai que ajustar ben a velocidade, pero foi absolutamente maravilloso. E dende entón, para significar a nosa condición de cosmopolitas, e que somos desta terra, como diríamos Manuel María ou Castelao, e misturámonos con todas as terras do mundo, acudimos ao cume da mestizaxe, que é Ourense, a charanga do Cuco de Velle. E dos anos cantamos o San Benitiño, non? Podemos cantar? Sí. E temos a sorte de aparte ter un ourensán de pro aquí, a Diego. Diego, un aplauso para Diego, achégate, veña. Mío paraugas do José. Do José. Forte. Do José. E é un paraguas moi malo. Do José. Do José. Si le caen cuatro gotas. Do José. Forte. Do José. Ya se le humedece el palo. Do José. Y por eso una mulata. Do José. Do José. Por muy mollada que esté, no se poría debaixo. Do José. Do paraguas. Do José.
cantando. Xente do mar, hai que contar un conto de cousas que non é conto. Sabedes, daquel mariñeiro, dicía que este lado, que estaba nun porto do norte, probablemente Antuerpe, que como lle chamen galego do mar, Amberes, un mariñeiro que falaba inglés, e xuntouse nunha taberna con un mariñeiro que falaba francés. Estaban xuntos tomando a bebedeira, entonces, en ese momento de emoción, un mandalle un grolo e bota unha cantarea e di: Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para miña Manuela. E daquela, outro mariñeiro que falaba francés botou a grúa truxo e cantou: Lanchiña que vas en vela. Marcharon todos abrazados, todos contentos, emocionados, e remata Castelao dicindo: E o taberneiro flamenco de casta esbaroulle unha bagua pola meixela abaixo e cantaruxou: Lanchiña que vas en vela. O taberneiro tamén era galego. Podemos ensaiar Castelao, aí cenando, aquí no fondo. E me xa outra canción dos Diplomáticos para pola noite, hai que facer publicidade. Que di, eu quero ser gaiteiro. Vale. Aí, o corde. E eu quero ser gaiteiro. E a mulata e meu pai cantador, que va pôr e colgado, pois que aquí se Estamos no peso. Pero aquí pasou este bar un acontecimento que puido acabar en tragedia e que ten moito que ver con can sonoro, polo menos co apéndice auditivo. Que pasou, Felisa, con esos dous cuñados? Pasou que un viño... Escuitade. Eran dos cuñados, se levaban un pouco mal, non? Como, bueno, como daqueles tempos, ainda agora tamén dai tiernos, non? Entonces aquí xogaban as cartas e o dominó. Eu era pequeniña e acordo, porque eu nací na porta da iglesia, naquela casa que hai ali habitable. Entonces, eu cando foi isto, eu ainda non nacera, porque meu pai contou-me a mí. Meu pai era moi simpático. Entón chegan aquí, estaban xojando a dominó, e chega aí un señor con lejón ao lombo, e dentro estaba o cuñado xojando a dominó, os outros. E abriu a porta, era de dúas follas, abriu a porta para atrás e dixo: un chamaban o porco e outro chamaban o can sin dono. O porco e o can sen dono. Duelo de titáns. Entón vai e dice, o que traía o lejón chamaban o tío Manuel, e dice: abrí la porta e botarme para fora ese can sin dono que está aí dentro. Madiña, e outro, que cousa, me chamou can sin dono. E todo mundo agarrado nele, pero eu non queria que o agarrara, non queria. Entón, deixaron-o salir. E vai, o outro colle o lejón, e queria dar o lejón na cabeza. Pero vai, o outro abrazou-no, como era máis fuerte, abrazou-no, ni lejón ni nada. Apretou-no e xa tirou o lejón e con todo. E nisto vai, arrilla-lle un cacho da orella. Iso é foi verdad, porque o señor, eu conocí os dous, e logo poñía a jorra así de lado, porque non ia mirar a orella. Entonces, un día meu pai, como era simpático, dixe ya aos outros que lle riñou: oi, tío Manuel, porque todo mundo a buscar o cacho da orella non apareceu. Mirade ben, a ver un mito por aquí. E dixe meu pai: tío Manuel, non veo ao final. Osté que lle fixa a orella? A ver, tire. Luís, se queres que te diga a verdad, eu non sei se é comín. É pa mí que é comín. Pero a orella non apareceu máis. E logo o señor traía a gorra toda a vida de lado para taparlle o cacho da orella. O drama, iso foi verdad, o crime da orella desaparecida no lugar do peso. Mirade ben que se parece a orella. Un aplauso para Felisa, por favor. Estamos todos os anos, facíamos, xa podemos falar así en plural, pois esta lembranza, este homenaxe ao terrible accidente que houve aquí en Cans, un coche que iba ou viña para a feira? Iba para contar. Incendiouse, e houve moitas víctimas e foi un drama absoluto. Pero este ano, por unha vez, non imos falar dele. Como se chama o coche? Imos deixar así. Lo deixámoslo despois, para... Pero imos deixar para outro ano, porque agora, xa como xa reivindicamos moitas veces, imos abrir un novo capítulo deste Cans sonoro, que é o capítulo da
chamado As Trasnadas das Rapazas. Temos con nós aquí a dúas ou tres ou catro das rapazas máis traviesas que houve en Cans. Eu era a primeira. Felisa, Maribel. Eu era a Maribel, a ver. Eu era un pouquinho máis tranquila. Máis pequena que elas. A ver. Eu era máis ruim, pero a máis importante que era é que eu sempre levo de vos cas maiores. Eu sempre iba a todos sitios iba con vos. Donde había unha peca un poquinho maior, sempre, verdad, Mela? Ao roupeiro, cas de cabras, con as vacas, cosían, as maiores, e eu sempre me tiña o referente en elas. As trasnadas, Marida. As trasnadas era que a doña Sara mandaba a Felisa e máis a Pepita, e que era un poquinho, bueno, un aniño maior, sí, así, sí, non? A buscar auga aquí ao pozo da miña tía Carmela. E traían tres ou catro caldeiros. Pero nunca chegábamos tres ou catro caldeiros, sempre chegaba un, e sempre os outros dentro do porto. E a última que chegaba era Maribel. Maribel castigada, Maribel foi a que botou o caldeiro dentro do porto. Pero bueno, eran as e cosas. E despois, cando me mandaban na hora do recreo, sempre me mandaba a min, porque era moi espabilada. Felisa, al río, a buscarme agua para regar la ropa. Se botaba a ropa no clareo ali, naquele traseriño trago que hai ao lado da escuela, ao lado da casa. Entón eu iba a collar o caldeiro, polo carreiro para baixo, iba a buscar un caldeiro de agua. Lembra que tenía un caldeiro de agua limpia, onde había escaliños, deses peixiños pequeniños. Sí. Enchía o caldeiro onde estaban os peixiños todos. Viña, puñei o caldeiro a beira da roupa, doña Sara, xa ten ali o caldeiro da agua. Moi bien, feliz, ala, agora vete a jugar, que estás en hora de recreo. Ela, cando viña, miraba o caldeiro cheo de peixiños. ¡Felisa! Chamaba por mí. Coge el cubo y a llevarlo de vuelta al río. Eu cullía o cubo, eu toda educada, Cullía o cubo, chegaba ali baixando o carreirinho, zas, xa tiraba co carreirinho. E os peixinhos, chin, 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 saltaban todos. E logo tiña que buscar aí outro. E como contabas como lle bourabas con pau a rapaz que non sabía? Ai, e despois, cando viñamos do recreo, eu era a primeira que viña, puñame atrás da porta. E ca escoba iba lle dando a todos un golpiño na cabeza, pum, pum, pum. Verdad, era verdad, isto é certo. E pum, pum, pum. E a última que chegaba, daba lle un máis fuerte. Aquel día, por mala suerte, viña a profesora, que era doña Sara, e deille un golpe a base de bien, E ela, en vez de me dar unha tunda, porque ela tiña unha má moi dura, pois deulle a risa e xiu, bueno, esta saldei. Aquilo foi un alivio para min. Ese aplauso, dinos que só temos 5 minutos, por favor. Acorde de Cans, compañeros. Para a historia, o acuque de Cans, acorde de Cans, as vosas gorxas e a mítica Lela de Castelao. Cando queirades, mestres. Moi ben.
recuerdo que fuimos al comienzo, hay 20 horas, vais a repetir aquí, en Eidos de Abaixo, con referencia de Castelo. Venga, cuidémonos las manos, abaixo, abaixo. Venga, cuidémonos las manos, abaixo, abaixo. Hai dous anos non sabíamos como lle chamaba. Non é corna, é o ajuque. O ajuque! O ajuque! Saúde e Océano, Festival de Cans ou Serra Lacandona. Está chovendo, é fecundidade da natureza, é alegría e soberancia, e teño a honra infinita de estar cos diplomáticos de Monte Alto e queres facer unha consulta, algún deles. Diplomáticos de Monte Alto, 25 anos, que decides? De Madrid, neno. De Madrid. É un orgullo chegar, logo de 25 anos, chegar a este lugar máxico, no? Maravilloso. É Cans, o centro do mundo neste momento. Que donde se reúnen las grandes mentes universitarias de este país, de audiovisual, músicos de tres pesetas, como los diplomáticos de Monte Alto. Por tanto, estamos auténticamente felices, ¿no? ¿Algo que engadir? Sí. Vale. Nos, después de tocar fai dous anos e estrenar un vídeo, pasamos do Galiñeiro ao escenario principal. Isto é un orgullo para nós. Eu teño máis de 25 anos, ¿eh? 45, xa. Nos casi o doblamos. E unha cuestión, 25 anos na ruta, Festival de Cans, lembrase dos diplomáticos de Monte Alto, e resulta que os diplomáticos de Monte Alto estrean un videoclip. Videoclip. Realizado polo, en breves instantes, me leí esta porta guardando, polo magno, mítico, unha lenda no mundo visual, eso que fixo tres ou cuatro peces, chamado Pulpiño Viascón. Que imos ver, Pulpiño? Encántame, porque a primeira noite, bueno, é un placer para mí presentar aquí o vídeo e como despirgarme como realizador, ¿no? Entonces, por aí xa estou contento e feliz, sí. Un poema chamado Rabaleira, que foi a autoría de Teresa Ramiro, unha compañera, unha poeta. Que se sente? Que se sente e que imos ver hoxe na Rabaleira? Bueno, a ver, séntese unha emoción inmensa e unha gratitude inmensa hacia estos homes que convertiron a Rabaleira no hino de mariscadoras, percebeiros e mariñeiros, no hino da xente do mar. E o que imos ver, pois vai a ser un videoclip con unhas imaxes fermosísimas da Torre de Hércules, da Pedra da Rabaleira, do entorno. E, bueno, non digo máis, xa, porque senón xa digo todo. Quero que coller, porque xa abriron a porta do Jalpón, temos que ir ali. Pero unha cuestión, antes de que marchedes a presentar a presentación mundial deste videoclip. O videoclip, magnífico, Rabaleira, unha pedra situada a colón da Torre de Hércules. E pola noite, que?
¿Qué pasa por la noche? Por la noche festa. No, nos haremos os de siempre, 25 años después, haciendo os de siempre. No. Concertazo, concertazo. Bueno, o que di Rómulo, Xurxo. Os de siempre. É unha xente, é unha peza nova, a Rabaleira. Ah, es verdad. Un verdadeiro orgullo, un orgullo e unha satisfacción. Nese primeiro disco dos Diplomáticos, a 25 anos da contraportada, saíamos nunha foto ao pé da Torre de Hércules, e o problema é que daquele momento non sabíamos que iso, ese lugar, ali estaba a Pedra da Rabaleira. 25 anos despois sabémolo, e gracias ao talento de Teresa Ramiro facemos unha canción. Algo aprendemos, a grande viaxe, o espazo interior. Que decimos de despedida? Ah, digo ti. ¡Pedro Mar! ¡Pedro! Acompañádenos, que empeza o videoclip. A Pedra da Rabaleira, imos.
E con este tema adicado a Cans, despedímonos. Ata outra festivaleiras. Ruta do Chimpín. Entra no galpón que se empeza o festival. Un ano, eu son de Cans. Con palmas a modiño. E eu sempre quise vivir así. Sentir a ruta do Chimpín. Entra no galpón que se empezó festival. ¡Neno! ¡Lucía! Siempre quise vivir así. Sentí a ruta do Chimpín. Entra no galpón que se empezó festival. ¡Nena! ¡El son de ca otra vez! Eu siempre quise vivir así. Sentí a ruta do Chimpín. Entra no galpón que se empezó festival. ¡Neno! ¡El son de ca cantando! La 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 la. ¡Hey! La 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 la. Entra no galpón que se empezó festival. ¡Neno! ¡El son de ca última! La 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 la. La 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 la. Entra no galpón que se empezó festival. ¡Neno! ¡Eu son de Cans!